A ver, esta é a salida do barco para a illa de Suomelina. E eso é a cúpula, este Helsinki desde o barco. O barco está girando e imagino que imos àquela isla dali, máis ou menos. Está dando a volta ao barco, así que mira alrededor. Aí imos. Este é o porto do que sale o barco. E desde aquí podes ver esta parte de Helsinki que é a cúpula da Iglesia Ortodoxa ao fondo, a noria. E aquí que nos imos en barco para a illa. E hoxe o día, deixame pensar, 14 de julio do 2021. E este é o camiño polo que o barco está indo á illa de Suomelina. É unha volta alrededor